Ola de novo, que tal están? Estamos xa de volta en tempo de preguntoiro. Saben vostedes que levamos toda a semana recibindo neste espazo os representantes dos grupos políticos municipais para falar do inicio do novo curso político. Pois hoxe tocanos falar do inicio do novo curso universitario e ímolo facer na compaña do reitor da USC, Juan Casares. Boa noite, benvido. Ola, boa noite. Estamos todos iniciando o novo curso despois das vacacións, vostede tamén, non? Nós tamén. E que tal o levamos? Bueno, pois, como todos os cursos, pois sempre hai cousas novas ao comenzo do mesmo, pero de algún xeito todos temos asimilado xa o que o curso que comeza a principios de setembro, que foi unha novedade os últimos anos, pero que agora xa está perfectamente asimilado por parte de todos. Hubo que cambiar hábitos, o mes de setembro era o mes dos congresos, agora, pois, co comenzo do curso, en setembro, pois, xa hubo que trasladar iso máis hacia o mes de xullo, o sea que os profesores xa saben que esas cousas... E, polo tanto, pois, xa, pois, non se pode decir que totalmente implantado Bolonia, pero xa, digamos, en práctica desaparición, o que son, salvo nas unhas titulacións, os planos de estudo antigos, vivendo os tempos difíciles de recursos para facer investigación, para facer, digamos, tarefas de extensión cultural e universitaria, pero seguimos mantendo aqueles aspectos esenciais da vida universitaria. Bueno, vexo a vostede optimista, malia todo, non? Sí, porque isto, primeiro, temos que selo porque si en tantos séculos hubo tanta xente que por razóns de distinto obxectivo, pois non foron quen as situacións, as persoas, de fundir a universidade, e que a universidade podemos decir que é insumersible, polo tanto, imos a ir adiante. Bueno, pero ainda así, creo que vostede non quere tampouco dormirse entre os loureiros, non? Digo, porque reivindicativo se está a ser. Nunca tiven tempo de dormirme desde que cheguei, moito que facer na universidade. Dende que chegou moitas reivindicacións, tivo vostede que formular en este inicio do curso máis ca nunca. Bueno, pois, non, eu tiven que, sempre, demandar e solicitar que a Universidade de Santiago se lle tratara como creo que corresponde, en función das súas necesidades e dos seus merecementos. E sigo a reclamar o mesmo. É dicir, eu non cambiei, ni mudei en ningún aspecto o meu discurso, o meu discurso é o mesmo. Eu sinto que a Universidade de Santiago é singular dentro do ámbito do sistema universitario galego, que ten cousas que non poñen a Universidade de Santiago, que somos mellores nin peores que outros, e que as outras universidades, faltaría máis, pero que si somos singulares, tanto o que representa a nosa historia, edificios centenarios, con necesidades diferentes, no que respecta ás titulacións, somos unha universidade que cubrimos todos os ámbitos do coñecemento e moi ben repartido entre os 5 grandes ámbitos de coñecemento, a diferencia das universidades novas. Temos unha universidade con persoal moito máis experimentado, que despois resulta pois, moitos indicadores, máis exenios, maior presencia nas, digamos, nas clasificacións de investigadores, profesores máis citados na bibliografía, de maior relevancia, pero é razón de ser da nosa máis longa presenza no mundo universitario, insisto, non é ser mellores nin peores, pero sí que fai a Universidade de Santiago pois un caso singular, e polo tanto que eu entendo que sempre debe de ser mirada en función desas necesidades e deses merecementos que temos.
En todo caso, fai vostede, pois iso, unha defensa da Universidade de Santiago, pero tamén do conxunto do sistema universitario galego. Ainda temos moi presente ese discurso do pasado venres no acto oficial de inicio do curso, no que vostede foi bastante crítico, non? Bueno, eu procurei sempre falar claro. Ás veces podo falar máis alto ou menos alto, teño un tono de voz que é o que teño, pero se me escoita en xeral bastante ben, pero é certo que outro día, todos os anos fun elixindo un tema ou ben que me parecía de actualidade ou ben que me preocupaba. Non sei se lembran, o ano pasado falei fundamentalmente dun tema que preocupaba a todas as universidades españolas, que era o tema da autonomía universitaria, e de que parecía que as autoridades estaban a esquecer o que era un mandato da Constitución española. E, polo tanto, eu me sentín obrigado a lembralo. Eu non son quen de ter a capacidade de decisión de decir, pero sí creo que teño autoridade moral de decir, cuidado, estamos entrando nun aspecto que conculca, cando menos moralmente, o que din a Constitución española, que era o tema da autonomía universitaria. Este ano, pois, a preocupación, despois dunos anos que as universidades españolas, as asociacións científicas, todas, de todos os ámbitos do coñecemento, manifestaron o sentimento de que unha carreira que comenzamos moito máis tarde que as universidades da nosa contorna, que o ámbito da investigación, que acadamos unha posición de relevancia dentro do mundo da investigación, tanto en cantidad como en calidad dos traballos científicos, pois estábamos a ver que a situación se estaba e se sigue deteriorando de unha forma moi importante e que podemos chegar antes que tarde a un punto de non retorno. E a min me parece que o reitor ten que falar claro neste aspecto e ten que facelo alto neste aspecto porque unha das misións máis importantes da universidade xunto ca docencia é a investigación. En España, ademais, é un elemento, digamos, a investigación universitaria pois moi mayoritario no que respecta ao total da investigación. Por lo tanto, era un momento que había que decir atención, que é fácil parar a máquina, pero moi difícil volver a arrancala. E, ademais, va a provocar un retardo. Me permitín, ademais, de sinalar, porque a historia importantísima, porque nos permite saber onde estábamos, o que fomos, onde estamos e o que temos que ser. E por eso citei a Ramón y Cajal, ano 1899, porque, a meu entender, se está a perder o tema da importancia da ciencia básica. E nestes momentos había que reivindicarlo, porque sin ciencia básica non hai ciencia aplicada, e a ciencia básica por sí mesma non é un factor de xeración de actividade económica, pero sin ciencia básica non hai actividade económica. Pero buscamos o inmediato agora mesmo, non? E, polo tanto, eu entendín que era moi importante reseñalo. O que se trataba é que o reitor ten a obriga, dende o meu punto de vista, que cada vez ten que elexir o momento. E para min, o momento é o discurso de inauguración do curso cando ten que decir estas cousas. O que pasa que, di vostede, eu sempre falei claro, pero, claro, nese acto, pois, iso, que ten tamén moito de simbolismo, non? Pois, co conselleiro de Educación sentado o seu carón, ademais, precedido ese acto dunha manifestación na Praza do Obradoiro contra os recortes. Era como todo un conxunto de cousas que aínda lle daban máis énfase ao que vostede dixo nese discurso. Bueno, pois non foi buscado pola miña parte. Primeiro, porque o meu interlocutor no acto de inauguración de curso era a comunidade universitaria e os distintos
membros dos distintos estamentos da sociedade galega que nos acompañaban, e mesmo a persoa que presidía o acto pois non estaba previsto ata a última hora que fora o conselleiro de Educación e, polo tanto, non se trataba de ninguna reivindicación dirixida nin ao conselleiro nin á consellería. Todos os responsables de decisións no ámbito da investigación en España e quen ten o maior peso da investigación en España, que é o Goberno de España, que foi a quen eu me referín en todos os exemplos e as evidencias que puxen en riba da mesa, son os que teñen a responsabilidade de cambiar as tendencias, de cambiar o signo e de cambiar as cantidades. Reivindicacións, di vostede, dirixidas fundamentalmente ao Goberno do Estado, pero o conselleiro estaba ali e o seu discurso foi un pouco unha resposta, ou vostede non o interpretou así? Bueno, eu non o podo interpretar así, porque nin o conselleiro nin eu falamos de cales iban a ser os temas que íbamos a levar un e outro. Por outra parte, pois a presencia do conselleiro, como decía, foi a última hora, e non creo que o conselleiro tivera non sei, como non faláramos do tema, que imaginara, el podía imaginar, pois este é un tema de actualidade, un tema que vai a sacar probablemente o reitor, pois eu lle teño que dar esa capacidade de... Xa nos vamos coñecendo despois de 3 anos e medio, e polo tanto, pois, que poidera pensar que eu iba a sacar ese tema era lóxico, porque a investigación está a sufrir moitísimo, e polo tanto, pois, que eu o dixera ali, pois, cabe dentro de que, se a él non se lle ocurría, que alguén do seu contorno lle dixera, pode supoñer, pero tampouco penso que tuvo tanto tempo de elaborar o seu discurso conselleiro, e polo tanto, pois, penso que nin a miña intervención estaba orientada hacia o conselleiro, ni que o conselleiro me estaba dando resposta. É certo que o tema coincidía, pero as visións non eran... Eran antagónicas. Bueno, eu non me atrevería a decir tanto, imos decir, non eran converxentes, pero porque lo veía dentro dunha óptica máis, digamos, reducida, eu o veía dentro da óptica que máis lle afecta á universidade, que son os fondos, os grandes fondos que manexa o Goberno de España en investigación frente aos máis pequenos fondos que manexa a Consellería de Educación. E nós, onde estamos a sufrir moitos recortes, é donde máis o caladoiro, donde máis traballamos, que era o caladoiro nacional, claro. En todo caso, dixo o conselleiro no seu discurso que a Xunta está a apoiar a investigación. Nese momento euse pois, no Salón de Fonseca algún berro de mentira. O conselleiro tamén dicía, tamén engadía, que os datos están aí e que hai quen non quere interpretalos como son. Non sei quen se ten que dar por aludido con esa referencia do Xesús Vázquez. Eu era o anfitrión do conselleiro e como estamos a falar do acto que así se celebrou, eu sigo a ser, digamos, na traslación, sigo a ser o anfitrión do conselleiro e non vou a comentar eses aspectos. En referencia ao plan de financiamento universitario do sistema universitario galego, do que tamén falaba o conselleiro nesa intervención, hai presentada unha queixa ante o Valedor do Pobo por parte dos traballadores da USC. Vostede cree que esa queixa ten visos de prosperar? Coincide cos motivos da queixa? Eu teño que decir que non comparto, que o coñece o Goberno galego, eu non comparto a idea de que o plano de financiamento non se modificou. Eu creo que o plano de financiamento se modificou e por eso ás veces eu non comparto as filosofías ou as visións dos outros que conformamos parte do sistema universitario galego. E ata aí pode ler. E dai, a vos entendedores, poucas palabras. Están máis unidos ca nunca os tres reitores agora mesmo? Bueno, os tres reitores sempre tivemos moitos puntos de encontro,
pero tamén temos as nosas posicións de defensa de cada unha das nosas universidades. Faltaría máis que non fora así. Este é un país pequeno e ás veces as cousas, pois non porque nós as plantemos así, sino porque a sociedade pois non foi quen, na miña opinión, a sociedade en xeral, asumo que a propia universidade de hacer unha planificación do sistema universitario galego pensando a medio e longo prazo hai 20 anos, pois nós agora sufrimos, os reitores, moitas daquelas decisións apresuradas, sin planificación, o meu entender, que se tomaron cara á segregación de unha universidade en tres. E iso nos leva moitas veces pois, a ter situacións pois, puntuais. Xa digo que estamos de acordo en moitísimas cousas. Hai outras que non, e xa digo, eu penso que nos puntos que estamos distanciados somos, a palabra víctima me parece moi forte, pero sí que é consecuencia de decisións pouco meditadas, mal planificadas hai 20 e tantos anos. Que non teñen remedio, ou sí? Pois algunhas delas non e outras sí, imagino. Imagina, ou están a traballar de cara a darlle solución. Claro, algunhas están aí, e outras, pois, e despois os reitores, pois temos a capacidade que temos de decisión, porque moitas son decisións políticas, e nós non temos esa capacidade. Preguntáballes se os tres reitores están máis unidos e a comunidade universitaria en conxunto está máis unida agora, nestes momentos de maior dificultade? Porque eu falo da comunidade universitaria da Universidade de Santiago, non podo falar das outras. Estudantes, personal de administracións e servizos, personal docente e investigador, os órganos equipo de goberno. Eu penso que sí. As dificultades unen logo. As dificultades fannos ver a realidade co paso de tempo moito. Eu penso que todos nos vamos coñecendo mellor, todos vamos entendendo a outras partes mellor co paso de tempo. Eu penso que sí que podemos non coincidir na táctica, pero sí compartimos a estrategia. Que táctica vostede non comparte? Bueno, non é compartilo totalmente, porque eu teño unha responsabilidade na universidade que aliviar tensións, non sempre o consigo, normalmente pois é por un fallo meu, non por fallo dos demais, porque eu pois teño limitacións como todo o mundo, pero quero decir que as cousas son como son, pero imos entendéndonos mellor, imos entendendo a propia situación da universidade, que non foi doado explicala ao principio, que quizáis no mundo universitario non somos grandes expertos en comunicación, ainda que teñamos unha magnífica facultade de ciencias da comunicación. Despois o mundo universitario, cando chega a hora de falar ca sociedade que nos sostén, pois a veces non somos quen de mandar unha mensaxe clara, unha mensaxe que poda ser asumida por todo o mundo. Temos que traballar moito nese aspecto, xa digo. O bo que ten a universidade é a capacidade de adaptarse aos tempos. Levamos 1000 anos facendo e seguiremos facendo e liderando. Despois, ao final, as ideas saen todas da universidade. Di vostede que a universidade se adapta aos tempos, se adapta ás dificultades, adáptase tamén a ter menos docentes, ter menos persoal docente. Bueno, pois... Como se vai facer iso? Claro, o capital humano é vital. A min preocúpame, o digo como sinto, que a carreira universitaria é unha carreira moi longa. A xente, cando remata as súas licenciaturas, agora o grau, busca un traballo, ao cabo dun tempo máis ou menos curto, máis ou menos... termina, imaginemos, remata os 23 ou 24 anos, 26, 27 anos está
traballando normalmente cun contrato indefinido. Na universidade, un contrato fixo. Na universidade só se produce aos 40 anos, 38 anos, e para iso ten que facer unha tese, ten que publicar, ten que dar clases a distintos niveis, sempre no ámbito do temporal, do contrato eventual. E, claro, pois a min preocúpame que a xente que leva moitos anos na universidade e que ten demostrado a súa capacidade que se atope aos 40 anos nunha situación de precariedade laboral. E iso é algo que pois a min preocúpame e disgústame. Temos que ir rematando, só lle vou pedir unha cousa máis. Cal é o gran reto que temos para este curso universitario na Universidade de Santiago? Pois o gran reto é sempre mellorar con respecto ao ano anterior. O gran reto deste ano pode ser pois conseguir vencer as dificultades no que se refire á contratación de persoal. Para iso necesitamos a complicidade dos poderes públicos para que unha situación que xa levamos 2 anos de restriccións. Eu non quero decir a restricción, porque non somos solidarios que as dificultades que temos de financiación no ámbito público, todos. Somos solidarios cos 7 millóns o 27% de parados que temos no país, pero o que nos teñen é que respetar a capacidade de tomar decisións para despois pedirnos contas. O que non se nos pode é, primeiro, limitar as nosas decisións e despois pedirnos conta. Non, hai que pedirlle contas que tomaron as decisións. E o que se refire a iso é o que eu chamo autonomía universitaria, a mí que me digan, estes son os cartos que tes, administralos ben, porque non hai máis. Ten en mente eses 116... Como gastas os cartos? Ten vostede en mente esas 116 prazas, non? Bueno, as 116 era das tres universidades. E claro que eu teño en mente eso, claramente que eu teño eso, como non vou ter en mente? Naturalmente que sí. Teño máis en mente as nosas, as de Santiago, pero teño todas en mente, teño que decir que esa precariedade laboral non é boa para o sistema universitario español. Eu falo do sistema universitario español porque está a afectar a todas as universidades, pero eu falo do sistema universitario galego en particular e sobre todo a Universidade de Santiago, que é unha preocupación permanente. Bueno, remátasenos o tempo, como dicía. Normalmente invitámoslo a vostede un par de veces ao ano, pero desta vez creo que hai tantos asuntos sobre a mesa que nos vai ter que visitar cun pouco máis de frecuencia. Pola miña parte, cada vez que chamades eu estou disposto a vir aquí, o sea que a pelota está no vosso terreo de xogo. Bueno, pois xogarémola con moito gusto, reitor, moitísimas grazas. Cando que irades. Boa noite. Isto foi todo no Preguntoiro doxe, xa saben vostedes que poden seguir informados a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos mañá con máis novas, como sempre, a partir das 8:15 da tarde. Moitas grazas por estaren aí.